Nos aproveitamos con este cerrado e bichos que aparecían por aí aventureiros que podíamos capturar, pois se introducen dentro e están facendo un ben en vez de estar nas vejas pois facendo daño, non? Entón, a norma estén aí, pois están consumindo matorral e están nos facendo unha acción beneficiosa, non? Que a idea sería esa, sería ter este aproveitamento ordenado, con cargas baixas, o sea, o monte, como vedes, non é que teña unha produción herbazal fantástica, bueno, pero a eles, como son moi frugales, pois con algo de erviña que vai enrillando, pois van, e brotes tenros, pois van sobrevivindo, non? Entón, non sei, a razón deso de un bicho por hectárea e media ou así, ou 2 hectáreas, ou, bueno, quanto máis superficie teña mellor, pois conseguirían sobrevivir sin ningún tipo de aporte de suplementario, non? De alpacas, de erva, ou piensos, non? Os porcos tamén sobreviven sen aporte? Non, os porcos hai que sempre facer un aporte diario, non? Básicamente iso, de 2 kilos de ración por cabeza, así, diarios.